Outra vez volver a Magdalena a xogar aí no campo onde estuveche, que sensación estuveche? A ver, é bonito volver aquí despois de varios anos na que considero a miña casa, na que é a miña casa, vai. Ao final, son moitos anos aquí, familia aquí, amigos aquí, entonces pois é unha sensación moi bonita, indescriptible. No partido como te sentiche hoxe na Magdalena e no teu campo? Un pouquiño igual, ao final un campo que conoces desde que chegas con xente de toda a vida, entonces pois é algo moi bonito. E como bicho o Dépor o teu equipo, como bicho hoxe? Bueno, sí que feitonos axustar aí algunha cousiña en certos momentos do partido que despois pois pudemos ir mellorando tamén cas pausas de hidratación que, bueno, igualamos un pouquiño máis dentro e cando máis altos íbamos, eu creo que estábamos máis cómodos. E o rival, o Lugo da tua provincia, como biche o Club Deportivo Lugo hoxe? Eu creo que un bon equipo para loitar nos postos de arriba da primeira federación, eu creo que é bon para a provincia de Lugo e para Galicia que poidan ascender e así o desexo. Moitas gracias. Capitando o equipo en primeira división, salindo de abaixo, o exemplo de canteira, non? Sí, creo que sí, tanto, bueno, eu porque estou ahora aquí, pero moitos outros dos que están ahora compartindo o vestiario conmigo e outros moitos que están aí a un pasiño que é o paso a seguir. Aquí la última. Bueno, preguntarte por Auba, primer gol, no sé cómo lo viste, parece que se va enchufando, ¿no? A ver, yo creo que poco te puedo decir de Aubameyang que la gente no vaya a descubrir nada ahora. Yo creo que cada vez se va sintiendo más cómodo él también entrenando y para nosotros es un jugador top que nos va a dar muchísimo. Venga, aí la última. Repatanse agora os partidos con equipos de menor categoría, toca sair cara a Europa, non sei como afrontades os partidos que sempre son un poquinho máis especiais e tamén o Teso Herrera que queda contra o Madrid. Sí, bueno, ahora esta semaniña pois tócanos esos partidos que dices ti fora de España, sábado en Alemania e despois en Italia, que teremos uns rivais complicados e a seguir preparándonos. Pois moitas gracias. Gracias.